Pone su bajada. Aquí. No, es para que entre aquí. Hace unos días y aunque sea mentira, quiero matar. Bueno, muy buenas tardes a todos, amigos. Vamos a iniciar esta entrega de premios que pongo colofón, que pongo punto e final o segundo Rally Mix Concello de Ribadumia. Co cal, íbamos situando aí que non vos dea moito sol, que estamos en un minuto xa preparados para facer a entrega de premios. Bueno, baixamos a música de todo, vamos a iniciar esta entrega de premios. Pedimos vos un minutiño de silencio, baixamos un poquinho o volumen, nos vamos a meter aquí na sombra para que non me colla máis o moreno, senón non me van a conocer en la casa. Bueno, buenas tardes a todos, buenas tardes. A ver, amigos, un minutiño de silencio para rematar. Ahí está, número 1, número 1 de Ribadumia, casi número 1. Bueno, gracias a todos por vir. O primeiro que temos que fazer é agradecervos a todos, a Escudería Desguaces Tino Racing, as institucións, ao Concello de Ribadumia, o esforzo tremendo que durante estes meses... No, espera, que non. Empezamos de novo, que ainda non me escuitan ben. A ver. Escuita aí un momento. Un momentiño aí. A ver quen é o que fala. É o presidente da Federación. Buenas tardes a todos. Bueno, vamos a dar inicio a esta entrega de premios. O primeiro que quería era, en nome da Escudería Organizadora Desguaces Tino Racing, agradecer o esforzo humano que levou a cabo toda esta xentiña, esta boa xente de Dios aquí de Ribadumia para ter o segundo Rally Mix Concello de Ribadumia que sexa un éxito organizativo, porque a verdade é que todo o esforzo merece unha recompensa. Eu vou vos a pedir, aparte de que baixedes un poquinho o volumen, se queredes seguir falando das vosas cousas, que saquedes a man dos bolsillos e que lle pegades un forte aplauso a Escudería Desguaces Tino Racing por o grande esforzo que ven levando a cabo nos últimos meses. O seguinte que queremos é agradecer tamén o apoio das institucións e, sobre todo, o apoio de Concello de Ribadumia, tamén do Concello de Meis. Está aquí a súa alcaldesa, doña Marta Giraldez, agradecerlle aquí a presencia e, sobre todo, o apoio, porque este ano o Rally Mix Concello de Ribadumia tamén tocou parte de Meis, esa colaboración deu bo fruto, ampliou en 3 kilómetros máis o percorrido local. Vanse ampliando fronteiras e non só Ribadumia, sino Meis tamén formou parte este ano deste Rally Mix, local, tamén merecen ese reconhecimento. Vamos a xa a chamar os principales protagonistas, os competidores que durante o día de hoxe e o día de onte batiron o cobre aquí por estas pistas de asfalto e terra. O primeiro que quero, que me indica a Escudería que debemos facer así, é chamar aquí a zona de podium, que estamos nos diante, porque estamos grabando, para que saia un poquinho na pantalla, se pode ver tamén. Estamos emitindo en directo por las redes sociais. Queremos chamar a Emilio Pérez Iglesias, o irmán de Epi, por favor, si pode estar por aquí, representantes da familia, e reciban ese aplauso tamén.
porque a escudería organizadora de Guatestino Racing quere ter o detalle de entregar un pequeno recordo. Chamamos a Celestino Iglesias, por favor, presidente, representante, sube aquí, por favor, ao podio, se é tan amable. O presidente da escudería, o team manager do Guatestino Racing, vai facer entrega deste recoñecemento á familia de Esteban Pérez Iglesias no nome do seu irmán, e o voso aplauso para recordar na memoria a Esteban Pérez Iglesias. Gracias sempre na nosa memoria, e dende aquí se instaura este primeiro memorial, o primeiro de moitos outros, con ese recoñecemento á familia, ao seu irmán e a todo o mundo por a boa persona que era Epic, que desde donde este pues estará pendente de todo o que estemos facendo aquí. Imos xa cos premiados, que isto non é un sorteo, sino é unha competición automobilística na que competiron vehículos de distintas categorías, e vamos a escomenzar polas agrupacións, as agrupacións que teñen os tres primeiros clasificados como podium de honor. Comenzamos coa agrupación 5 e chamamos o terceiro clasificado desta agrupación 5, o equipo a bordo dun Seat Ibiza, pilotando Mario Ríos e copilotando Enrique Castro. Por favor, forte o aplauso para os terceiros clasificados da agrupación 5. Suban ao podio, por favor, se son tan amables. Entrega, por favor, o premio aos terceiros clasificados o representante de Construcciones Pombo Diz, don Fernando Pombo, si se atopa por aquí, por favor, si tan amable. Entrega o trofeo don Fernando Pombo de Construcciones Pombo Diz, está por aquí, sí, por favor, aquí a nosa secretaria. Fai entrega o premio, o trofeo, os terceiros clasificados da agrupación 5, Mario Ríos, Enrique Castro, a bordo de Seat Ibiza. A foto para o recordo, moitas gracias, Fernando. Imos agora con o segundo clasificado desta agrupación 5, un home que parece que todo o que toca convirte en ouro, non se note moito que nos levamos ben, pero quero pedirvos un forte aplauso para o equipo que iban a bordo dun BMW 320, Alexis Vieite, Losada, Javier Piñeiro, segundos clasificados da agrupación 5. Forte aplauso para eles. El genio de la lámpara, vamos a chamar. Entrega o trofeo de segundos clasificados don Jacobo Núñez, responsable de Agronuma, outro dos sponsors principais desta celebración automobilística. Don Jacobo, boa tarde, gracias por apoiar o deporte automobilístico, esta celebración do segundo Rally Mix Concello de Ribadumia. Entregan aos segundos clasificados Alexis Vieite e Javier Piñeiro a bordo de BMW 320, segundo posto na agrupación 5, e ese aplauso de todos vos. Moitas gracias. Vamos a chamar os primeiros clasificados, o pequeno da familia Yacar, o fillo de Perfecto, que, bueno, a bordo dese artefacto creado na factoría Yacar, pois acadaron a primeira posición na agrupación 5, con Ferrari 360 Módena, pilotando Darío Calviño, copilotando Brais Mirón, primeiros clasificados da agrupación 5. Forte o aplauso. Entrega doña Ana Castro, responsable de Bodegas Bouza do Rei. O primeiro clasificado, os primeiros clasificados desta agrupación 5 a bordo de Ferrari Módena 360, ese prototipo da marca Yacar con carrocería de Ferrari e artefacto motorizado que fixo que o pequeno da familia Darío Calviño, copilotado por Brais Mirón, acaden a primeira posición na agrupación 5 e o recoñecemento da organización, este o podio da agrupación 5. Noraboa, equipos, moitas gracias. E imos xa coa agrupación 4. Agrupación 4, que, bueno, pois é a agrupación tamén dos carrozados, neste caso. Vamos a chamar aos terceiros clasificados nunha fin de semana na que, bueno, pois o esforzo organizativo seguramente lle privou de obter unha mellor clasificación, pero non por elo merecen. Se falo máis baixo, seguro que van baixando o volumen. Vou falar máis baixinho, a ver se me escuta. Non por elo merecen o maior dos aplausos. Vamos a chamar como terceiros clasificados os organizadores deste Rally Mix
Concello de Ribadumia. Terceiros clasificados da agrupación 4, Celestino Iglesias e Jorge Iglesias, a bordo de Jorge, hasta en 5. Ese aplauso. Como que non? Vamos ao podio, amigos, terceiros clasificados. Nunha fin de semana no que non tiveron demasiada sorte. O sábado entrega Vanessa Maquieira. Entrega o trofeo aos terceiros clasificados. Sei que lle son un pouquiño, sei que se coñecen. Forte aplauso para eles. Como que non? A familia de Esboaz Espino Racing, aí están. Terceiros clasificados. Aí, perfecto. A esta xente temos que chamar os homes orquesta, porque fan de todo e fano todo ben. O sea que non hai máis que decir. Segundos clasificados desta agrupación 4, a bordo de Volkswagen Polo R5, outro dos homes, a este tamén lle vamos a poñer un alcume, somos cociñeiros do Rally Mix, porque o piloto é propietario dun restaurante, o piloto é propietario de outro, co cal somos cociñeiros do Rally Mix. Se queda aquí instaurado. Forte aplauso para os segundos clasificados, a bordo de Volkswagen Polo R5, José Fernández Gai e Freddy Carballo. Segundos clasificados, aquí están, bueno, non están, pero parecense un pouco. Entrega don Santiago Roma, responsable de bodega Santiago Roma, si tan amable, por favor. ¿Tienes breve? Nada, gracias a usted por o apoyo incondicional a esta celebración deportiva. Parecense un pouquiño, se lle botamos así un aire. ¿Tienes breve? Muchas gracias, Hugo. Forte aplauso para eles. Hai que disculpalos básicamente porque José Fernández Gai, un dos propietarios do restaurante, tiña unha boda e, bueno, pois se lle cumplía estar ali. Disculpados quedan, pero bueno, están ben representados aquí cos membros de Yacar, que son para quitar o sombrero con eles tamén. Vamos a chamar o primeiro clasificado, o equipo primeiro clasificado da agrupación 4. Un equipo que baixo o meu punto de vista, esta é unha opinión personal, a min sorprendeu durante todo o fin de semana. O sábado, das 3 especiales a disputar, marcaron o mellor tempo na primeira e na segunda. Un vehículo carrozado superando a vehículos monoplazas con mellor relación peso-potencia, neste caso. O cal, merecen un forte aplauso os primeiros clasificados da agrupación 4, que non son outros que Manuel Osorio e Alberto dos Reis, a bordo de Skoda Fabia R5. Enorme fin de semana, entrega don Manuel Sartal, responsable de Maderas de Arafete. Enorme fin de semana, temos que decirlo así, para Osorio e dos Reis, que se marcaron unha carreira espectacular e incluso hoxe domingo tuveron que loitar para manter a posición de podium. Logo falaremos delo, pero bordaron este fin de semana, merecen ese reconocimiento e aplauso de todos vos para o podio da agrupación 4. Por agora, equipos, fantástico fin de semana. E moitas gracias por acercarvos hasta aquí. A agrupación 3, imos co terceiro clasificado. Manoliño, non acordas outra. Bueno, hai rivalidade deportiva, iso é bo. Quedan as seguintes carreras, hai Rally Mix de Portas, que é o seguinte Rally Mix, vamos a ver quen gaña dos dous. Vamos alá coa agrupación 3, os pequenos R2, os tracción dianteira, que non por pequenos nos ofrecen un pequeno espectáculo, sino que disfrutamos bastante con eles. Vamos a chamar os terceiros clasificados da agrupación 3, a bordo de Ford Fiesta R2. Forte aplauso para Eduardo González de Ester Charro. Terceiros clasificados da agrupación 3, entrega a alcaldesa de Meis, doña Marta Giraldi, por favor. Entrega o trofeo, gracias por asistir e por apoiar este evento do Concello de Meis. Entrega o trofeo aos terceiros clasificados, Eduardo González de Ester Charro, a bordo de Ford Fiesta R2. Terceiros da agrupación 3, noraboa. Boa fin de semana para vos tamén, ese aplauso de todos vos. Quitamos as mans do bolsillo. Moitas gracias, alcaldesa. Imos cos segundos clasificados, outro equipo que mitad de Ribadumia, mitad da Coruña, pero como se estuveran na casa. Vamos a aplaudir
bravamente, como solemos fazer aquí en Ribadumia, o piloto Beni Puceiro e o copiloto Cuco Bañobre, segundos clasificados da agrupación 2. Forte aplauso, vaya fin de semana. Con Christopher tamén, aí, formando en familia. Vamos a chamar para entregar este trofeo ao señor Lito Puceiro, que tamén lle sona a alguén aquí. A ver se está por aquí Lito Puceiro, para entregar o trofeo a Nai. Como se chama vostedes? Vamos a preguntar, como se chama Nai? A Nai. Ángeles. Ángeles, pois Ángeles entrega o trofeo aos segundos clasificados. Que mellor maneira de entregar un anai ao seu fillo e ao seu equipo ese recoñecemento. Segundos clasificados de agrupación 3, entrega Ángeles. Fantástico fin de semana tamén, Noraboa. E vamos a chamar como primeiros clasificados desta agrupación 3 a outros dos equipos habituais, non só do Rally Mix, sino dos rallies tamén a bordo de Ford Fiesta R2. Acadan a primeira posición nesta agrupación 3, Miguel Ángel Cairo e Sergio Iglesias. Forte aplauso para eles. Aí estamos, Miguel Ángel. Entrega don Juan Carlos Esperón, concelleiro de Deportes de Ribadumia, se tan amable, por favor. Don Juan Carlos, moitas gracias por o apoio, moitas gracias por aguantar estoicamente aí o sábado coas bandeiras dando a saída, 2 horas e media aguantado aquí o concelleiro e o alcalde dando as saídas. Merecen un bo aplauso e ese recoñecemento a Miguel Ángel Cairo e ao seu copiloto Sergio Iglesias por a victoria na agrupación 3. Noraboa. Este é o podio da agrupación 3, fantástico. Moitas gracias, concelleiro. Gracias a todos, noraboa. Imos agora coa agrupación 2. Agrupación 2, o terceiro clasificados a bordo dun pequeno Suzuki Swift. Batiron seu cobre bastante ben durante todo o fin de semana. Temos que aplaudirles e recoñecelo por eles. Forte aplauso para Hugo Eiriz e David Calvo a bordo de Suzuki Swift. Entregan o trofeo don Jacobo Núñez, responsable de Agronoma, os terceros clasificados da agrupación 2. Atópase por aquí don Jacobo. Moitas gracias. A Hugo Eiriz e David Calvo con Suzuki Swift, terceros clasificados da agrupación 2. Noraboa. Chamamos os segundos clasificados tamén con igual montura a bordo de Suzuki Swift. Segundos clasificados da agrupación 2, Jaime Castro e Andrea Padín. Forte aplauso para eles. Entrega don Manuel Sartal, responsable de Maderas Ganacete. O trofeo segundos clasificados. Gracias por o apoio tamén de Maderas Ganacete a este Rally Mix Concello de Ribadumia. Entrega segundos clasificados da agrupación 2, Jaime Castro e Andrea Padín. Noraboa. Forte aplauso, como que non? Ben o merecen. Que vai entregar o trofeo aos vencedores da agrupación 2 o señor alcalde de Ribadumia, co que é un placer sempre charlar e poder estar aquí un ratiño, sobre todo ese apoio incondicional do Concello para a celebración deste evento. Os primeiros clasificados da agrupación 2 a bordo de 208 R2, sónanos a todos Juan José Pintos e Nacho Sayans, vencedores da agrupación 2. Entrega don David Castro, gracias por o apoio, por a acollida sempre, David, que nos atopamos como si fóramos da casa. Ainda que veñamos de fora, nos atopamos como si fóramos da casa, con ese recibimento sempre do alcalde de todo o Concello de Ribadumia, que fan entrega a Juan José Pintos e Nacho Sayán do primeiro posto na agrupación 2, a foto e a entrega dos trofeos. Noraboa e o aplauso de todos nós, como que non? Para eles, podium da agrupación 2. Noraboa, equipos, fantástico fin de semana, moitas gracias, alcalde. Xa estamos rematando esta entrega de premios, pero quedannos 3 partes bastante importantes. Como todos sabedes, neste segunda edición do Rally Mix Concello de Ribadumia, este ano, na memoria de Esteban Pérez Iglesias, instaurábase ese memorial e tamén pois o trofeo
tracción traseira para os vehículos de tracción traseira que, bueno, pues como de EPI, pues Patinos Socobra este fin de semana loitaron duramente para ofrecer un bo espectáculo e, sobre todo, para cadar un deles a primeira posición. Vamos a chamar para entregar ese trofeo, queremos que sexa tamén Celestino, Tino Iglesias, o que poida entregar o trofeo. O primeiro clasificado da tracción traseira deste memorial Esteban Pérez Iglesias, que non é outro que o que dixen antes, o xenio da lámpara. Alexis Vieites e Javier Piñeiro, vencedores a bordo de BMW 320 do trofeo de tracción traseira memorial Esteban Pérez Iglesias. Que reciben o trofeo de mans de Tino. Ese aplauso de todos vos para ese primeiros clasificados do trofeo tracción traseira. E voulle pedir, por favor, non vos movades, quietos aí un segundiño, por favor, se sodes tan amables, o se todo o mundo me fai caso, non é como na casa, pero bueno. Vou a pedir a Emilio Pérez Iglesias, o irmán de EPI, por favor, se está por aquí, se é tan amable, porque comentando así de maneira particular estes grandes pilotos que ademais son grandes persoas, dixenme, nós queremos cederlle ese trofeo á familia e recoñecer na memoria de Esteban Pérez Iglesias o ben que se portou cando estuvo aquí. Co cal, vamos a ceder eses trofeos e vamos a brindar ese aplauso, este detalle do vencedor, do equipo vencedor de tracción traseira, que lle ceden os trofeos para que teñan un bo recordo tamén. Pois se ha recordado sempre a memoria de Esteban Pérez Iglesias, gran detalle de grandes pilotos e grandes persoas. Ese aplauso de todos vos. Bueno, vamos alá. Ahora xa solo quedan as dúas clases, neste caso, a clase B, a clase dos turismos, a clase dos vehículos carrozados, e a clase A, que é a clase dos monoplazas. Vamos a comezar coa clase B e vamos a volver a chamar o organizador deste fantástico evento que rematou na terceira posición da clase B, o equipo formado por Tino e Jorge Iglesias a bordo de Ford Fiesta N5. Terceiros clasificados. Entrega o trofeo don Juan Carlos Esperón, concelleiro de Deportes. Tino e Jorge Iglesias acadan a terceira posición dos carrozados. Reciben o trofeo, además de o concelleiro de Deportes don Juan Carlos Esperón, ese recoñecemento, aparte de facelo ben pilotando, fano ben organizando, e merecen tamén ese recoñecemento, eses trofeos aos terceiros clasificados, e este aplauso de todo Ribadumia para eles, como que non? Os segundos clasificados son José Fernández Gai e Freddy Carballo, pero como xa se ausentaron antes, non nos vamos a chamar os membros de Yacar, que son dous fenómenos que tamén van recibir o aplauso polo traballo que levan, que estes son homiños que fan un traballo que non se ve, que se está na sombra, pero que teñen os coches a punto para que os vehículos da marca Yacar poidan triunfar e poidan facer carreiras os seus pilotos. Co cal, chamamos a alcaldesa de Meis, por favor, para entregar o trofeo os segundos clasificados desta clase B, José Fernández Gai e Freddy Carballo, doña Marta Giraldez, que entrega ese trofeo conmemorativo, ese trofeo acreditativo da segunda posición a José Fernández Gai e Freddy Carballo a bordo del Polo R5, e ainda que non estén, vamos a gritar un aplauso, que seguro que os coitan alá onde estén na Coruña. Moitas grazas. E os primeiros clasificados da clase B, decía antes, vaya fin de semana, somos pendentes deles o sábado e o domingo. Saían co dorsal 26, despois de que os Carcross xa pasaron, xa fixeran todo o tramo, estábamos moi pendentes de si podían perder a terceira posición. Ao final pelexaron como jabatos e non só perderon, non a perderon, sino que acadaron a segunda posición dentro de a primeira posición dentro de a clase B. Manuel Osorio e Alberto dos Reis a bordo da Skoda Fabia R5, primeiros clasificados da clase B. Vaya fin de semana, xa como sombreiro con vos porque sodes os fenómenos. E pedido a don David Castro, por favor,
que se acerca a entregar os trofeos para Osoria dos Reis, como me gusta decir a mí, Osoria dos Reis. Hai que darlle un pouco de bola a esta xente que son uns fenómenos e fixeron un fin de semana de sacarse o sombreiro, primeiros da clase B, da clase dos vehículos carrozados, reciben ese trofeo Alberto dos Reis, tamén o seu trofeo piloto Manuel Osorio, e este aplauso de todos vós aos vencedores da clase B, aos vehículos carrozados, este o podium do segundo relevis Concello de Ribadumia. Nora boa, equipo, seguimos xa coa clase A, coa clase raíña. Dixen que tiña 3 cousas, tiña 4, a unha non me esquetín, pero deixámosla para o final, porque tamén é importante. Agora imos coa clase A, e vamos a chamar os valientes dos monoplazas, estas setiña que se suben uns ferros, que se entenda ben, con motor de moto, con unha relación que se potencia que dan medo, e que van por aí como se non tuveran familia. Terceiros clasificados da clase A, neste caso, un piloto habitual da montaña que agora reconvertirse ao Rally Mix. Vou vos pedir un forte aplauso a bordo de Monoplaza Yacar para Cristóbal Serantes. Terceiro clasificado da clase A. Vamos a pedir a doña Marta Giraldo, por favor, que se acerque para entregar el trofeo a alcaldesa de Meis. A Cristóbal Serantes, terceiro clasificado da clase A, da clase dos monoplazas, da clase dos carcross. Bo fin de semana de menos a máis, acabando esa terceira posición. O bico de alcaldesa, como que non, de Marta Giraldez, e ese aplauso de todos nós para Cristóbal Serantes, terceiro clasificado a bordo da monoplaza de Yacar. Sí. Bueno, segundo clasificado, ahora vou facer un pequeno paréntesis, pois xa estamos rematando, e bueno, como estamos aquí entre amigos, estábamos animando sempre os pilotos da casa, sempre falamos de Tino, quero tamén pedirvos un forte aplauso, porque non levan unha temporada na que a sorte lles este acompañando, e seguramente non se pode ser profeta na súa terra, pero quero vos pedir un forte aplauso para Tinín e para Bárbara, que competiron como a ninguén, e que merecen o recoñecimento do povo, fixeron o 8º mellor tempo na primeira banda, romperon o motor do Fiesta N5, andan por aí escondidos, pero merecen este aplauso de todos vós, porque seguramente a sorte vai a acercarse todo o que merecen, que agora mismo pues, está dando un poquinho as espaldas. A sorte deportiva, do resto de saúde de todos tamén, que iso é importante, e o aplauso e recoñecimento non só para Bárbara que está aquí, sino para Tinín, que non duda tamén anda por aí. É que non é moi dado aquí de tal. Pero bueno, rompe o motor, quita a funda, colle a grúa e ponse a funcionar. O sea que, vamos, Made in Ribadumia. Forte aplauso para eles. E falando de Made in Ribadumia, estamos na retransmisión que tiñamos nas redes sociais, e a min gústame moito tamén pois animar os pilotos locais, no? Perfecto Calviño mandaba un mensaxe así en directo e puña, anima tamén os Yacar e tal, e bueno, pedimoslle disculpas porque aquí animamos a todo o mundo, sobre todo pois as monoplazas de Yacar que, bueno, pois tamén son de contrastado nivel, pero puxábamos un poquinho na última manga clasificatoria para intentar que o ánimo de todos nós, o ánimo de todos os espectadores e de todos os que estaban facendo a retransmisión podesen levar en volandas o segundo clasificado desta clase A bordo do monoplaza King Car. Vou vos pedir un forte aplauso, un forte grito para el Fari, Alejandro Farilla, segundo clasificado. Vaya fin de semana, hai que quitarse o sombrero con eles, por favor, Juan Carlos Esperón, xe tan amable o Conselleiro de Deportes. Vaya fin de semana do Fari, que se queda bautizado como Fari. Vaya fin de semana que nos mantuvo en vilo, correu como ninguén, algún problema mecánico, pero non lle impide estar nesta segunda posición. Esta sonrisa o piloto de Agronuma, un home da casa, e o aplauso de todos vos, como que non, forte para el, para o Fari, para Alejandro Fariña. Segundo clasificado, vaya fin de semana, sacamos o sombreiro, seguramente se xudou esa pegatina de Rally Streaming que lle puxeches aí no Carcross,
alcanzar esta posición. Esperemos que non sexa a última, senón que sexa a primeira de moitas, Pois aí estamos, como que non, tamén traballador incansable, traballando polo Rally Mix para que se poida levar a cabo. E bueno, pois o aplauso máis forte temos que dar ao vencedor. Hai un home que ven de Carballo, da Coruña, que pilota un Yakar, sí, un Yakar, monoplaza, de perfecto Calviño. Levamos 4 Rally Mix disputados nesta temporada, dos 4 venceu, contando con este en 3, co cal pues está fora de toda duda o dominio de Javier Ramilo Queijo, primer clasificado. Aí o temos, a bordo de Yakar, primeiro clasificado. Por favor, o alcalde de Ribadumia, se pode acercarse para entregar a David Castro o trofeo primeiro clasificado. Hai que sacar o sombrero tamén con Javier Ramilo de Yakar. Javier Ramilo de Yakar, que non sufa do patrón, que despois non me dá entrevistas. Hai que falar con todo o mundo. Vaya fin de semana que se marcou tamén Javier Ramilo. Imperou a regularidade, temos que decirlo así, pero ao final a experiencia é un grado. E o aplauso de todos vos para o podio da clase A. Javi Ramilo, Alejandro Fariña, Cristóbal Serantes, os reis do Rally Mix. Ese podium, ainda non rematamos, quedannos uns pequenos detalles, porque para celebrar esta festa do motor aquí en Ribadumia esta fin de semana houve moito traballo, non só este fin de semana, sino nos meses previos, e a organización, a Escudería de Desguaces Tino Racing, pois ten tamén uns agradecementos preparados. Vamos a chamar o primeiro capitán general de Desguaces Tino Racing, Celestino Iglesias Cores, que recibe pois un detalle, un reconocimiento, porque ese traballo para ti, claro que sí, de man de Vanessa Maqueira, todo queda na casa, pero hai que brindar un forte aplauso a toda esta xentiña de Ribadumia, como me gusta decir a mí, xentiña en perigo de extinción, xente da que xa non queda. E o reconocimiento a todo o traballo, todos estes meses. E non vai ser do podio, porque vou vos pedir que este detalle vou non coller, non vai ser, se sodes tan amables, porque si Tino é o capitán general, o tenente alcalde de Desguaces Tino Racing, que me permite o resto da familia, é Vanessa Maqueira. E quero que Tino lle entrega a Vanessa Maqueira tamén ese reconocimiento polo traballo. Vaya fin de semana para a familia Tino Racing. Ten que constar a foto, ese aplauso de todos vos. Para eles, como que non, vaya fin de semana no que nos trouxeste desde aquí a nosa casa, porque un din que non é de onde nace, senón de onde pase. Aquí comemos ben, o sea que xa nos podemos sentir na casa. Sí, a ver, comida non ha de faltar, sempre ha de haber algún plato para xente que veña aquí arriba. Bueno, gracias por todo, por acollernos, e vamos con un par de agradecimientos máis. Non marches, porque quero que lle entregues e deixe yo aquí a nosa secretaria, se queres, porque a jefa, exactamente, nunca mellor dicho, máis claro a agua. Vamos a chamar tamén representantes institucionais, a don David Castro, o alcalde de Ribadumia. Sin él, seguramente non estábamos aquí este fin de semana, e quero que lle brindedes un forte aplauso, porque non só este fin de semana, sino durante todos estes meses desvívese para que Ribadumia sexa a capital do motor en Galicia durante este fin de semana, e ten que recibir ese reconocimiento da man da escudería organizadora das mans de Desguaces Tino Racing, de Celestino Iglesias, o reconocimiento o alcalde de Ribadumia e a foto, como que non, claro que sí, verdadeiros artífices de que estamos hoxe aquí. Non marches, Tino, porque quero que lle entregues tamén. Este ano xa dixemos que o Rally Mix ampliouse 3 kilómetros e esos 3 kilómetros tocaban parte dun concello aledaño, Concello de Meis, e temos que chamar pois, a súa alcaldesa, a Marta Girádez, para que reciba pois, ese reconocemento tamén. Gracias polo apoio, por ese Concello de Meis, esperemos que non sexa o último, e que reciba ese reconocemento. E un aplauso de todos nós tamén para Meis, para un concello veciño que apoia que estamos hoxe aquí. Aí estamos, pois forte aplauso, como que non, hai que soltar esas mans, hombre, claro que sí.
Quero chamar tamén, dentro do tema institucional, primeiro o responsable do automobilismo en Galicia, o que se lle critica moito, eu digo que algo mal fará, pero moitas outras cousas moi ben tamén, seguro, porque senón non estábamos aquí celebrando. Vamos a chamar a don Iván Corral, por favor, que se acerque aquí, porque quero que faga entrega ao concelleiro de Deportes do Concello de Ribadumia, don Pablo Esperón. Por favor, vai facer entrega ao presidente da Federación Galega de Automobilismo. Queremos que entrega a don Pablo Esperón ese reconocimiento. Quería llamar a Pablo Esperón, perdón. Era Pablo Esperón, disculpe, bueno, el que tiene boca se equivoca, puede reír un pouco. Fuerte aplauso para él. Mira, o reconocimiento para Esperón do presidente da Federación Galega de Automobilismo, don Iván Corral, que hai que agradecerlle tamén o apoio que ten a todo o deporte e que este ano vamos a ir a traballar duramente, van a traballar duramente para revalidar esa presidencia. Bueno, pois con isto pomos punto final, se non temos ninguna cousiña máis. A jefe é a que manda, pois as gracias. As gracias teño vos que dar eu a vos, a Bati, a Tino, a Jorge, a toda a familia del Guastino Racing, a Alfari, non pode falar que sempre estamos aí. Gracias por facernos disfrutar un fin de semana aquí en Ribadumia. Hoxe toca recoller todo, rematar. Sí, a jefa Soli, que, bueno, tamén nos acolle, é outra que traballa na sombra, e que, bueno, pois, merece un aplauso, como que non, forte para él, para Soli Duarte, como que non, que traballa máis que ninguén na sombra. Vou rematar coa frase que remato sempre que me mandan facer esta clase de aparicións. Hoxe é domingo, seguramente quedan algunhas cousiñas por recoller, terminar agora, despois de tomar un refrigerio. Seguramente o luns pois será un día para pensar e para descansar un poquinho dentro da medida do posible, pero o martes será o primeiro día da terceira edición do Rallymis de Ribadumia. Gracias a todos, familia de Ribadumia, que vaya todo moi ben, disfrutar do domingo. Enhoraboa a todos. Gracias.